A línea da ora é unha pasta moi forte. Pois realmente porque se pecha aí un ciclo de esplendor do Reino de Galiza, non? É unha confrontación entre que sería a nobreza galega, os concellos galegos fronte unha nobreza castellana. É realmente a sustitución da clase dirixente galega por nobreza estranxeira, castellana e francesa. E ao mesmo tempo, ese 1371, esa derrota militar da Galiza, pois comeza a conquista da Galiza, que este é un sintagma que eu penso que é moi positivo comprender, que existiu esta conquista militar da Galiza e a introdución do castelán na Galiza, porque a nova clase dirixente castelá que vai ocupar a Galiza, tanto o bispado como a nobreza laica, o adiantado maior de Galiza vai ser castelán, e durante todo o tempo até hoxe, non? A clase dirixente na Galiza continúa a ser castelán. Pois é importante facer esta lectura da dominación de Galiza, esa historia da dominación de Galiza, porque na medida en que comprendemos que Galiza está a ser dominada, tamén podemos comprender que podemos escribir a emancipación de Galiza, non? Eu por iso penso que esta ten unha forza simbólica moi forte o de Porto de Boix, a batalla de Porto de Boix. Que resulta que estaba casada con rei. Altri non, porque non, basicamente porque é unha mentira moi grande, e altri conta mentiras, como por exemplo facer pasar por fibra verde, algo que é simplemente unha mega fábrica de celulosa. Simplemente solo un tercio dos 600.000 toneladas de ano de produción se vai a dedicar a producir de fibra vegetal biocel. O resto é unha celulosa pura e dura, como en outros momentos. Porque basicamente é un engano, non? É unha cousa que iba a ser que se leva 2 anos facendo unha propaganda de que isto era como prácticamente unha fábrica de transformación de roupa, de reutilización de roupa usada ou algo así, e pasou a ser unha pura celulosa. Entón, é algo que... Porque isto vai incidir en un aumento da superficie forestal de eucalipto en Galicia, que xa está no 28% da superficie forestal, simplemente con 2 celulosas como a de Pontevedra e a de Navia. Entón, iso vai incrementar moitísimo os efectos negativos que o propio cultivo de eucalipto ten en toda Galicia. Entón, é algo que mesmo os que vivimos aquí nos sentimos moi aldraxados e, digamos, sentimos unha vergonza allea porque se nos engane desta maneira, non? Como un proxecto que non é o que realmente é. E ao final descubrimos, despois de 2 anos de preguntarnos que é o que queran facer, descubrimos que realmente este é unha celulosa e xa sabemos o que teñen consigo as celulosas. Bueno, a nivel ambiental, digamos, este tipo de industria, de mega industria, é totalmente incompatible. A afectación sobre a biodiversidade, sobre a flora, que na evaluación de impacto ambiental ocultan determinadas localizacións de exemplares de especies endémicas e moi ameazadas na Serra do Careón, é patente. E ademais, moitas outras especies acuáticas que viven no río Ulla, moitas libélulas, invertebrados, peixes, unha fauna moi rica que ten o río Ulla antes de chegar ao encoro de Porto de Mouros, que probablemente desaparecerán ou mincuarán as súas poblacións debido á contaminación que esta fábrica podría realizar na zona. O estudio de impacto ambiental non é riguroso do punto de vista científico nin do punto de vista académico, o estudio socioeconómico non está ben construído
e tampouco está ben feito do punto de vista científico o informe de impacto ambiental, non? Esos son, creo que, razóns suficientes. Despois hai outras razóns xurídicas de efeitos que considero negativos tanto para o territorio donde se instala como efeitos ambientais negativos, efeitos na paisaxe, efeitos sobre o patrimonio. E Altri non tamén porque está no peor sitio para localizar este tipo de industrias, que rodeado de zonas de especial conservación y con endemismos botánicos muy importantes a nivel de todo o estado, como por exemplo todas as especies botánicas que viven en rochas ultra básicas como é na zona sur da Serra do Careón. Entonces, por a afectación ao excesivo consumo e vertido de augas residuais no tramo alto do río Ulla, que é un río fundamental para a economía de Galicia, solamente tendo en conta toda a produción marisqueira de Ría de Arousa. Efeitos sobre as persoas, ou efeitos sobre ecocidios, sobre os seus sociosistemas, sobre a estrutura social da xente, sobre as 4.000 explotacións gandeiras, etc. Hai inúmeras razóns que creo que despois de analizar a autorización ambiental integrada e o estudio de impactos, que a mí me levaron a escribir varios informes en relación con este proxecto. E hai outro que me parece importante, que a solicitude que se estaba falando agora relativamente ao PERTE, o Plan Europeo de Resiliencia, os fondos Next Generation, fixen un análise bastante exhaustiva se cumplía ou non as condicións, porque eles están presentando, solicitando 250 millóns de diñeiros dos europeos para a descarbonización, e no meu informe considerei que había bastantes razóns para non considerar financiable con eses diñeiros públicos do PERTE, ¿no? Como xa foron advertidos por outros técnicos, incluso do Estado español, ¿no? Las últimas tecnologías en cuanto a Saúde e océano dende o campo da leña ao campo da Forcado, porque aquí, en fin, sufriu unha presión na súa gorxa por Lier, o liberal. Imos comezar unha ruta cara ao alto, cara a Pena de Vixía. Ti dis, coruñenta de pro, onde queda a Pena da Vixía? Pois é un referente absoluto desta cidade durante séculos, feito aí petróglifos que foron trasladados absolutamente esquecido no presente. Imos camiñando con melodías ata iluminar esta ruta, este paseo. Si é un paseo por un barrio, pero tamén un paseo, e temos que dicir claramente, pola historia da música galega contemporánea. Toda a música galega comeza aquí. Non os diplomados, quen era? A música galega, a ver, era unha fase máis dese proceso. A música galega comeza aquí. No campo da Forcado, efectivamente, aquí foi a Forcado, por decimos, do campo da leña, onde comezou a música galega, que aquí os mestres de cánticas da terra apañaban esas melodías. Seguiremos o camiño onde se hallaban os satélites, encontrarémonos con os orixes do baile galego, gracias ao señor Cajara Ville, e por fin descubriremos onde está, no alto, máis alto, de Monte Alto, a Pena da Vixía, onde surdiu aquel cántico do vixiante, cando entrou un barco coreano, que lle armou despois polo Orzán, que lle armou despois Canzobre. Pero vixía, o velo entrar, dixolle en coreano, telezunquen pela China que che poden atracar. Hai dous en San Andrés, unha en Porta de Aires, outra na Rúa Santiago, outra na Rúa Feijó, outra en Rafael da Marca. Papagayo cemiterio, viva tribu do Choqueiro, pra tomar o baño do mar de San Amaro, nena, son de Monte Alto. Estas festas. Vamos a cantar no alto da Pedra da Vixía, agora sí, da Pena da Vixía, a cántiga do Mar do Orzán, a palabra perfecta. Porque sei que nací da tua auga,
porque sei, levo dentro teu sal, porque sei que estarei na tua entraña, móllome na tua palabra, no teu nome orzal, móllome na tua palabra, no teu nome orzal. Veña, baixo, baixo. Un himno libertario, pero que fala de fe. Claro, porque era educación católica e con música de Guadalajara en un llano, México. E logo sigue. Anarquía redentora, sublime, bello, ideal. Comigo. Anarquía redentora, sublime, bello, ideal. Por tu culpa el capital, por tu culpa el capital, por tu culpa el capital, vive su última hora. Saúde, océanos, saúde, música e poesía. Estamos promovendo o manifesto Villalta, artista extraordinaria, mas que publicou no ano 1999 unha obra definitiva. O outro lado da música, a poesía. Unha obra que converte nunha artista única e diferente. A poesía e a música comezaron sendo o mesmo. A historia da música galega é a historia da música e da poesía, e viceversa. O primeiro monumento literario son as cantigas medievais. O primeiro monumento do Rexurdimento, os cantares gallegos de Rosalía de Castro. Pero, por desgraza, nos institutos, nas escolas, soa moi pouca melodía, porque tamén soa moi pouca melodía nas facultades de filoloxía. Escoitemos a Luisa. Dentro dos días pasarán os fastos das letras galegas, pero a mensaxe aí continúa. A música galega, a poesía, será máis grande se seguimos o manifesto Villalta. Aproveitemos ese talento para este tempo de creatividade que está vivindo a cultura galega. Medra a música, medra a poesía, medra a palabra de Luisa Villalta. Eu son un mozo desta ribeira, subo e baixo a costa da Seira. Cando eu como peixiños eu digo que vos está. Cando me dan uns biquiños eu digo que ben me va. Eu son un mozo desta ribeira, subo e baixo a costa da Xeira, vivo na aldea de Rialdarca, onde practico coa miña gaita, e cando como peixiños eu digo que vos está. Cando me dan uns biquiños eu digo que ben me va. ¿Sabes lo que es esto? No. Sí, un corno. ¿De qué animal? De vaca. De unha vaca. Pero sabedes que tamén é un instrumento? Sí. Si a este corno lle colocamos, bueno, se podría tocar así, como un corno, para chamar o gando, que o facemos despois. Pero se lle coloco un cantor de cana, pois se converte non a gaita, nunca a gaitela. É unha gaita sin fol, é de sopro directo. E son así de ben, Veño de
de lonxe nas terras, veño da terra da xesta, traio vos as boas novas a todas as desta festa. A todas as desta festa eu quero vos preguntar si vostedes dan licencia, empezarei a tocar. Dades licencia? Sí. Pois bos días, estamos en Chan de Brito, de guías no Clube Mauso de Guías para Ronsín Ronsán. As miñas costas vedes a ría de Vigo dende o Castro de Chan de Brito, que é un dos puntos deste roteiro. É un dos lugares maravillosos desta parroquia do Concello de Nigrán, a medio camiño entre o Val do Fragoso, onde está a cidade de Vigo, e o Val do Millor, onde está, entre outras, poboación Bayona, como vedes ahora no fondo, Nigrán, o que pertence á parroquia de Chan de Brito. Hoxe fixemos unha ruta curta, rápida, parando e explicando algunhas das maravillas como son o seu patrimonio rupestre, os petróglifos, os restos arqueolóxicos que hai asociados coa idade do bronce, con outras épocas como é o Paleolítico Inferior, pero tamén estivemos comentando os muños de agua do século XVIII e XIX que hai na parroquia, observando tamén a súa riqueza e variedade natural, contando algunhas das súas historias transmitidas polo patrimonio oral, pola literatura oral dos veciños máis antigos, máis bellos que podemos consultar safallanos. Nos llevamos visitando Chan de Brito perto de 40 anos, pero tamén mostrando algunhas das desfeitas ou algunhas das cousas mal feitas na parroquia, unhas veces por desidia, outras veces por ignorancia, outras veces pois polos signos dos tempos que van estragando o moito que temos, pensando que non ten valor, como son pois os camiños antigos, as chans que se utilizaban para pastoreo agora pois con plantío de árbores que nunca van a ir adiante porque non son terras propicias para iso. Penso que xa pasou un minuto. Hola, estamos nos Montes de Couso, cunha visita de Roxín Roxal, unha asociación do norte da Galiza que se preocupou ou está interesada en coñecer a nosa xestión e vieron hasta aquí e nos encantados de que estén aquí con nós e enseñamos un pouco pues, o que o noso modelo de xestión, un modelo multifuncional, que apostamos por ele, un monte productivo, monte con espacios de lecer, monte con espacios para a cultura, ben. E entonces pois estamos a coñecer todo eso, espero que lles gustase. Hoxe pois estou moi mirando a plantación de shiitake, unha produción productiva, outra produción productiva que é a produción de resina, e despois espacios de cultura como é o Bosque da Lingua ou espacios de lecer, como o mesmo propio Bosque da Lingua e o Bosque das Memorias, e nos quedo por mirar pois áreas recreativas como zona de baño, o fruto do bosque, produción de castañas, eso quedou no tinteiro, pero bueno, quedará para outra vez que andase máis tempo.
Os nosos corazóns, hoxe, ao cumprírense os 100 anos da súa morte, están aquí, en Ouces, lembrando ao grande mestre. As asociacións convocantes deste acto, ansias de liberdade xenerosa pola Celtia de Cote escravizada. Viqueira, que vivía durante o curso na casa familiar de Bixoi, está enterrado aquí, en Ouces, porque nesta parroquia adoitaba pasar os veráns nas ponlas dos aveneiros, toleirón de Bagariño, vai dicindo unha cantiga. Por iso, actos como este son necesarios non para recrearnos no pasado, no tempo que representa Viqueira, sen máis, senón para facer uso do legado de Viqueira, do seu... Viqueira foi un gran soñador do país, era un intelectual, era un extraordinario profesor, un extraordinario educador, un soñador dun... Galegos, amade a vosa lingua, porque ela é un rico tesouro oculto. Amadea, faladea, cultivadea, desenterrade o tesouro que garda o xigante alarbio da tiranía. A arpa falará de días abertos o sol deste verán, e nos seremos de fe plenas, e San Vicente de nós será, porque non hai vento, invernía, que poda os carballos abanar. A miña Galicia non é a que foi, é a que será. Non é a de onte, é a de mañá. Se grande foi a nosa historia, máis grande pode xurdir o futuro noso. É a Galicia do porvir. Leo un texto póstumo que publicou Justicia Social, Semanario Socialista, non órgano do PSOE, sino do... A ría sorrí baixo un sol amigo das nubes. Na outra banda os piñeiros meditan fitando as velas lonxíncua. Pasa o vento e nas areas, na gándara, nos aveneiros, di o seu segredo de vida. O tempo ten a función de ser o espírito onde se alumea ou se mostra a mesma. E continúa un pouco máis adiante. O sentimento religioso penetra todo o ser humano e todo o cosmos. A humanidade avanza na historia nun continuo progreso, a pesar dos estancamentos e retrocesos. Nas xanelas o vento é mailao, que ben se está en ti, miña casiña amada. Enxamios de surrisas, tes, leras, claras, un moi doce lume da garimo e paz santa. A súa morte, non? Do seu pasamento. Para min Viqueira e Castelao e Viqueira son os dous principais referentes do nacionalismo galego de preguerra. E vou ler un texto que non sei se é de Viqueira. Que en unha loita civil de pobres e ricos separe aos cidadáns, cedo ou serodiamente morrerán. Mas os que se sinten en irmandade santa, onde as diferencias sociais son pouco notables. É certo, eu son Jacinta Landa Abad e vou vos contar a historia e a vida e o legado do meu home, San Vicente Viqueira. E para iso trouxen o álbum familiar. Como vedes, estou nun recunchiño rodeada das miñas cousas, que logo vos irei explicando. San Vicente acompáñame aquí na súa fotografía. A historia de San Vicente remóntase, eu quero me remontar a historia. Se queredes ver o libriño, está aí, porque recomendamos que fixades os dibuixos que fixeron rapaces daquela idade pola gran motivación que tiveron con esta figura, que creo que non van a esquecerlo. Eiche unha laranxiña no medio de Portugal,
Tireiche unha laranxiña no medio de Portugal, a quen lle foi a bater a filla dun general, a quen lle foi Bueno, visitar o Castro del Viña é meterse nun mundo moi singular e incluso nun eterno debate sobre a cuestión céltica, sabendo tamén que os celtas eran os outros do mundo romano. E o mundo romano, cando chega aquí, son diferentes, é un confín xa visitado polos griegos e incluso polos fenicios. E os que habitan neste confín son céltico e dele por as súas tradicións, as súas costumbres, o Torques é algo moi emblemático, o seu panteísmo e mesmo a parte dos textos griegos, os epígrafes romanos donde galaicos presumen de célticos. Bueno, pois o Castro del Viña preséntase a este debate escavado dende os anos 48 por Luengo Martínez e por Luís Monteagudo. Nos anos 80 eu mismo actuei aquí cunha idea de limpar e sensibilizar sobre o interés. O interés está en expropiar, está en deforestar o Castro, o estilo dos Hill Forts ingleses, que é, digamos, da mesma casta e rango que estos castros, o occidente atlántico, está moi relacionados. E logo, por suposto, se se escava, hai que prever que haxa un museo co persoal adecuado e con futuro. No tema da museoloxía en Galicia, hoxe aínda debíamos de presumir máis e falar sobre o tema. Dime que museos tes e direi como anda a túa cultura, e aí aínda hai moito que facer. Incluso o de Pontevedra, que é o máis grandioso, non? O personal adecuado para documentar as pezas, conservalas, etc. E despois desta visita
Claro, os asentamentos e os artefactos son as partes, os elementos para facer un xuicio arqueolóxico, visto o asentamento do Castro de Elviña, remitíndonos aos textos griegos e aos textos romanos sobre esta cultura, indudablemente a outra parte do asentamento son os artefactos. Entón, pois, imos ao Museo Arqueolóxico do Castelo de San Antón. Sobrinho do pintor Sorolla, dicimos que moi ben, o que era a Casa dos Botes, que era esa coberta de tella, pois van a... Mellores arquitectos de Madrid, o Sorolla, sobrinho do pintor Sorolla, dicimos que moi ben, o que era a Casa dos Botes, que era esa coberta de tella, pois van a... O Castelo de San Antón ten a súa propia historia, tanto é así que xa merecería ser museo de sí mismo, do que foi un lazareto, de que foi a defensa da cidade desde a época de Felipe II, isto é, o século XVI para arriba, e logo unha prisión importantísima tamén, Porlier, Macanaz, Alexandre Malaspina, na Guerra Civil, ten unha historia moi propia, e desde os anos 60 museo arqueolóxico, non? Un museo é sempre un espacio inacabado e o castelo ten as súas medidas, ten as súas singularidades. A arqueoloxía e a historia da cidade xa debía de estar en espacios máis amplios, cos seus técnicos de museo, os que dirixen, os que fan inventario, os que documentan, os que conservan, ca súa biblioteca, ca súa documentación especial, ir madurando nese mundo da museoloxía. Bueno, e logo as xoias que ten dentro, non? O ouro, o casco de ouro, os torques de Elviña, as diademas de época do Neolítico, de Cícere, de Santa Comba, a colección de estelas funerarias como a dioza dos ríos, e despois, por suposto, tantas outras pezas que nos vinculan ao Castro de Elviña, a romana ciudad da Coruña, posiblemente Brigancia. A casa do gobernador, pois é casi rememorar a historia do século XIX, da famosa batalla de Elviña, de os franceses e os ingleses, de Sir John Moore e Soult, non? Aí garda moitísima historia dese momento, non? Xa digo, San Antón é a memoria de algo inacabado que debe de evoluir igual que un país na súa cultura. Os museos, ao fin e ao cabo, son lembranzas, e as lembranzas son documentos da nosa propia historia. Pois o xacemento de penas do castelo é patrimonio natural e tamén é patrimonio arqueolóxico. Está localizado na ribeira do río Lor, gracias ao traballo e a adaptación do territorio para facelo pois habitable ou utilizable. Neste caso, o xacemento de penas do castelo utiliza dúas crestas naturales de rochanai, de xisto, para facer un espacio aterrazado e un recinto interior fortificado, cunha muralla de aproximadamente 150 metros e entre 3 e 6 metros de grosor, que está complementado con 3 foxos escavados na propia rochanai. Reutilizarían o material desa excavación para construir a murallón monumental que defende o recinto interior que é o xacemento arqueolóxico. Hipótese sobre que isto sí temos moitas, basadas en datos fiables, ou vamos, en conclusións un pouco máis traballadas non sabemos. Levamos 4 anos traballando no xacemento, todavía hai moitísimo traballo que facer. O que sí que podemos saber é que é un recinto que está protegido, que está fortificado para defender algo. Si é de ocupación, si é para a extracción de minerais ou de outro tipo de materiais, ou si é para almacén, descoñecemos. As datacións que temos dunhas das sondaxes é do século IX a.C.
pero temos outras datacións a partir de restos de carbós que están a punto de analizarse. Entón, esperemos a ver o estudo de materiais e o estudo dos outros carbós a ver que datacións nos ofrecen. Hoxe tivemos unha xornada moi bonita aquí da man dos compañeiros da Asociación Rosín Rosal, na que comezamos pola mañá facendo unha visita apenas ao castelo, que non únicamente foi apenas ao castelo, sino que incluíu un coñecemento da parroquia de Salcedo en xeral. Acabamos aquí na Casa Rural a Sala Nova facendo un picnic para agora Castro de San Lourenzo, na parroquia de Cereixa, e acabar na parroquia de Vilachá, no Furancho Currio. Trátase de ofrecer unha experiencia dos distintos niveles de patrimonio, de paisaxe que podemos atopar no Concello da Pobra do Brollón, pues, con xente como a Asociación Rosín Rosal, que a segunda vez que están aquí pues, vendo o noso patrimonio, pues, a verdad que un gusto presentarles todos estes bens e que os disfruten. Bueno, a cadella de relación e non preciso agregar, lelo en portugués, é absurdo. Estamos dedicando esta tarde portuense a un roteiro que nos convida a percorrer a parte central da cidade. Empezamos no Mercado do Gollao, que é un indicador máis infeliz no fundo da turistificación do porto. Seguimos por unha rúa peonal, a de Santa Catarina, vimos esa maravilla barroca que é Santa Clara. Do norte de Europa, de tal xeito que había alemáns, dinamarqueses, suecos, noruegueses. Eso sería preferible dicer de Centro Europa, porque a mí estes edificios parecenme moi alemáns, moi austriacos, máis que estrictamente ingleses. Sabemos sim, século X, havia aqui um pequeno mosteiro e uma pequena igreja. Século XII, Dona Teresa, que é a mãe de Dom Afonso Henriques, doou um mosteiro à Ordem dos Hospitalários, também conhecida mais tarde pela Ordem de Malta. E então houve aqui um crescimento exponencial muito grande. Moi boas, estamos aquí hoxe en Monfero,
xunto a Rosín Rosal, Medulio, o Benegá, eu son Antonio de Ferrolterra Antiga, para reclamar a posta en valor deste ben patrimonial, deste ben cultural da Galiza. A historia do mosteiro lévanos a 1134, cando aquí se funda, no lugar onde anteriormente había unha capela de San Marco, o mosteiro de Monfero. A fundación é promovida e axudada polo rei Alfonso VII. Primeiramente, a igrexa primitiva sería un templo románico, máis caro ano 1620, esa antiga igrexa derrúbase para construir o templo que hoxe en día temos aquí. Unha obra moi interesante onde se combinan elementos pois clásicos con solucións moi particulares, caso, por exemplo, do saqueado ou almohadillado que vemos producíndose grazas á combinación dos granitos coas pizarras. Dende logo este é un monumento histórico fundamental e extraordinario que debemos conservar. Atopámonos hoxe diante o mosteiro de Santa María de Monfero, un enclave único en toda a comarca do Eume. Estamos hoxe aquí para reivindicar a restauración e posta en valor do que é un ben de todas as galegas e os galegos. A parte eclesiástica, a parte sacramental está máis ou menos conservada, pero vemos que hai fendas, vemos que hai problemas que van chegar co tempo, non? E a parte do mosteiro propiamente dita, que está cedida á Xunta dende o ano 97, está caendo, literalmente. Medran os salgueiros polo medio das pedras, as paredes resíntense, e isto está en perigo de derrumbe dun día para outro. Por eso estamos hoxe aquí, para reivindicar a súa restauración e a posta en valor. Como? Tenemos que debatilo, tenemos que decir como queremos cada un de nós que isto acabe posto en valor para o disfrute de todas as galegos e todos os galegos. Ben, pois hoxe fixemos un roteiro, unha visita á Casa de Cortón, ou Quinta Cortón, que foi propiedade do indiano Xosé Pascual López Cortón, se enriquecera en Porto Rico, e ao seu regreso na Coruña pois foi mecenas cultural, financiando os Xogos Florais da Coruña de 1861 e tamén a publicación do álbum, do chamado Álbum da Caridad. Bueno, pois Xosé Pascual merca esta finca e reconstrúe unha antiga casa, amplía, vai ampliando en varias sucesivas etapas, e diversas construcións como uns xardíns para os que trouxo un francés, xardiñeiro francés, Balmorán, con fontes, construe tamén pois, un estanque para recoller as augas que surten as fontes, pombal, diferentes estruturas pois, de granito, e miradores, un sobre que dá o campo de San Vitorio, que é como se chama o lugar onde se asenta a finca, e outro mirador que logo pois foi moi utilizado por Cosío, que casaría con unha das fillas que a filla máis nova de López Cortón, non? López Cortón pois tivo 3 fillos, Luísa, que sería a nai de Xoán Vicente Viqueira, logo a outra filla, Carme, a máis nova, que casaría con Manuel Bartolomé Cosío, e a raíz desa boda, pois, virían todos os veráns a pasar as vacacións aquí á finca. Con eles viña tamén Giner de los Ríos, gran figura da institución libre de ensinanza, da que Cosío foi o seu seguidor. Pola súa parte, pois, Viqueira, que tamén se criou nesta finca, hasta os 12 anos, e logo regresaría como catedrático a Coruña en 1917
e viviría aquí durante 7 anos ata a súa morte prematura, non? Bueno, é unha quinta pois que, como teñen dito persoeiros como Isa Díaz Pardo ou como Xosé Ángel Valente, poeta ourensán, que é un santuario da cultura que había que rescatar, que había que recuperar, tanto polos personaxes que a habitaron, ou que significaron para a cultura galega e españolas, non? E ibérica, pódese decir, pois sería, dende logo, unha boa solución de darlle un fin cultural se as institucións pois apoiaran pois esta iniciativa, non? Estamos en Lodoselo, no concello de Sarreaus, aquí na comarca da Limia, unha actividade convocada pola Rede do Rural, a Rede Galega de Educación e Desenvolvemento Rural, na intención de, como o noso propio nome indica, tecer rede entre iniciativas diversas que traballan polo desenvolvemento rural, neste caso na zona das comarcas interiores da provincia de Ourense. Tivemos diferentes actividades ao longo do día de hoxe e neste momento de remate de xornada están presentándose as diferentes iniciativas de carácter productivo, asociativo, cooperativo, turismo rural, etc., que contribúen e pulan ao desenvolvemento desta zona. Un dos obxectivos precisamente que ten a Rede do Rural, tecer rede e facilitar, fomentar o desenvolvemento rural integrado. Somos unha asociación sin ánimo de lucro, declarada de utilidade pública, que procuramos facer posible o que é necesario no medio rural, respondendo á realidade que é a que nos guía, porque cada necesidade da realidade é unha potencialidade, e ese é o noso empeño. Xente miúda, facendo cousiñas pequeniñas, quero dicir, atendemos de 0 a 100, que digo, está desde a casa niño, que forma parte do centro de día, hasta a vivenda comunitaria, para que a xente poda seguir vivindo no seu entorno e non teña que emigrar a morrer a outro sitio, apostando sempre por que estén na súa casa. Por eso, pois, levamos servizos aos domicilios, desde a comida, algo que levamos facendo desde o ano 1998, ata que vai a fisioterapeuta, terapeuta ocupacional, acompañalos ao médico, bueno, pois atender as necesidades que ten a nosa xente. O sitio do concello é o máis importante. Facíase a saída da misa e o concello era unha asamblea da vecindade, vale? Que onde se decidía. Nós ainda tuvemos aquí hasta non hai moitos anos que unha tarde á semana se dedicaba a traballos comunitarios. Entón aquí onde se dicía, ahora hai que limpar o río, ou imos a arreglar tal camiño, ou así. É moi importante isto, porque a xente non era tan sabia que a isto chamáballe concello, e o que agora lle chamamos concello, según a Real Academia Galega, chamábanlle untamiento. Outra aprendizaxe grande do Forno é que era o hotel que tiñamos, e era a hospitalidade, de tal maneira que o Forno sempre estaba aberto, e cando viñan por aí hermanos, que era a palabra que se utilizaba cando viñan calquera persoa, pedindo así, dormía o quente. E ademais dábaselle algo que nós seguimos facendo e comendo, o hinchón ou a bica de raspas, que simplemente era raspar a artesa, entrades e mirádelo, e arrimábasele ao lado da porta, e son seguida, bueno, pues se facía un pouquiño, e o comelo quente dache unha sensación de estar saciado grande.
Pois hoxe marcho contenta daqui do CDR O Viso porque sinto que hai país, que hai moita xente implicada, comprometida e que probablemente o que nos falta é facer deses proxectos persoais, individuais moitas veces ou con moi pouca axuda, unha rede que axude a vertebrar e a visibilizar fundamentalmente. Creo que é moi importante a visibilización, chegar sobre todo a xente nova, para que haxa sobre todo tamén continuidade. Entón, eu hoxe, mentre escoitaba aquí as distintas experiencias, sobre todo de moita xente nova que busca facer a súa vida e desenvolver proxectos ali onde naceu, pensaba en que houve un programa que vinculamos na facultade coa normalización da lingua galega e chamámoslo Ríos Subterráneos. Cando fixemos esa proposta, eu empeñeime en que fose así porque vía que as temáticas que tratábamos eran, en moitos casos, levar a normalización da lingua galega e da lectura en galego a problemáticas que están invisibilizadas na sociedade, a problemáticas que, como eses ríos subterráneos que nos alimentan, que fan que a terra sexa fértil, non nos vemos, pero están aí. Eses ríos que van por debaixo son tamén os que logo permiten que abrollen as fontes. Por iso creo que hoxe aquí abrollaron tamén moitas fontes que beben deses ríos subterráneos, que son as realidades de todas as persoas implicadas con proxectos que queren e creen na terra que temos e no que somos. E iso é moi esperanzador. Continuamos agora e vamos para arriba, xa ali a entrada do que é a ruta. Antón xa nos vai facer unha pequena introducción do substrato parque eólico, que comprende toda esta zona. A actividade de hoxe consiste na visita aos petróglifos de Penadomén de Monte das Penas, un patrimonio arqueolóxico de gran valor recientemente atopado na parroquia da Regueira, no concello de Zacesuras. Todo isto vai estar amenizado por Mercedes Peón e a súa gaita, e as explicaciones verán fornecidas polo magnífico Antón Malde. É precisamente que cultivar sí, pero que ten moitas dificultades. Son os primeiros que comezan... Os petróglifos de Oza teñen un interese, por unha parte, de darnos a coñecer un patrimonio que non se coñecía na comarca, e por outra parte, unha grande singularidade. Non só son motivos moi semellantes á arte rupestre de todo o noroeste, senón que teñen unha componente local moi grande. Por exemplo, as coviñas que nos están marcando espacios de delimitación, os espazos centrais que están claramente delimitados con formas especiais. Hai unha plasticidade de motivos absolutamente espectacular, e temos un repertorio plástico que eu diría que vai desde o bronce até francamente idade do ferro. Convidáronme a acompañar este roteiro maravilloso a noite cheo de beleza e de creatividade ancestral e das persoas, non, como interaccionaban cas penas, cas rochas, e o que trouxen foi un xeito de tocar que aprendín de gaiteiros coetáneos, moitos deles xa non están, como o señor José de Paradela, tocando con unha disitación sacada deste home increíble, dun punteiro que pertencía á súa familia dende había 5 xeracións atrás, que podría ser que as pedras resoen con algo que seguramente, como son tan antigas, que lle resoara no seu corpo de pedra, non? Pois algo tan increíble como
que neste século XXI aínda estamos disfrutando desa idiosincrasia nosa. Está clarísimo que Galicia xa está. Por favor, creo que as cidades e a xente que vive nas cidades serían tamén persoas que terían que estar con máis conciencia de que xeito lles chega esa electricidade. E non abusar destos territorios que temos un patrimonio enorme e outro xeito de vivir. Tema eólico, eu quero facer énfase en que aquí vive xente, hai un tecido social, hai un tecido económico, que moitas veces quizá non sexa tan perceptible ese tecido como nunha cidade, pero aquí vivimos así, este é o noso xeito e queremos mantelo. Non entendo que se sacrifique un territorio para ter unha produción económica ao fin e ao cabo, non vos van baixar a luz. Da igual na cidade que vivades onde sea, non ides ter unha rebaixa da luz. Isto é nada, moitas gracias a todos, un placer. Pois o Colexio Santiago Apóstolo é unha ambición que ven de lonxe. Xa Antón Alonso Ríos escribía hai bastante tempo a necesidade de crear unha institución cultural que preservase a cultura galega, non? Aquí en Buenos Aires, e que impartise educación de calidade pois aos fillos, netos e descendentes de galegos. Isto conseguiuse durante o goberno do presidente Manuel Fraga, cando o Centro Galicia estaba trasladando as súas instalacións para este predio, e construíse o Santiago Apóstolo, que empezou no ano 1998 con 40 e pico alumnos, entre o nivel inicial, sala de 4, sala de 5 e primeiro grau, e logo pois foise consolidando ao longo do tempo e hoxe conta con 524 alumnos dende un ano ata os 17 e 18. O noso proxecto educativo é un proxecto ambicioso, un proxecto que aposta, por suposto, polas materias vinculadas con Galicia. Temos unha carga horaria parella a calquera centro educativo das 4 provincias administrativas e dende logo que si queremos é defender unha marca. A nosa proposición é defender a marca Galicia da mellor maneira que podemos facelo, que é brindando unha educación de calidade e que o Colexio Santiago Apóstolo, dentro da rede de centros de Buenos Aires, pois estea na vanguarda e, por suposto, intentar que non chegue nunca a retallarla.
Galicia non existe se non se fai ben a da emigración. Os que morreron en Calafate pola Patagonia, que son decotadas, pero están botando gromos. O árbol que foi castrado. É que este é moi interesante, son pezas que hai que isto é un tesouro, pero que é símbolo tamén de dibuixos que hai aí, que fixo en Nova York os dibuixos de negro. O carácter solidario que se reproduciu en Pontecesures en cerámicas celta, non? Aí aténdese en madeira. Logo estes escritos que... Poñémonos aquí todos, veña. Para que nas escolas de Galicia se lles mostrase aos nenos, os pequenos, non as universidades que xa se estuda, senón os pequenos, porque son o futuro. É precioso. Hai varios comparativos, o que sí sei é que a política de Manuel Fraga de seguridade de máis, pero... Mirade, este bolso, aquí estou que vos No, esa llevo verano. Bueno, eu sinto contradicir a... A primeira edición da Biblia galega, é dicir, do sempre en Galiza. A primeira edición fíxose no centro ourensán. Ese era o refuxio intelectual de moitos grandes homes de Galicia, xa que logo empezando por Castelao. Había un centro importantísimo que era a Federación de Asociacións Galegas na rúa Chacabuco, donde a Blanco Amor, Xoane, Lorenzo Varela, unha gran cantidad de intelectuais galegos. Bueno, vamos a hacer una cosa, van a entrar día 5. Mira, este no se... E hai un fichero allí. Maruja foi no ver porque non teño cura. Eu xa sei que non teño cura. Que vou a morrer. En Coruña. Estuvo porque tiña unhas propiedades do pai en Ourense. El tipo que está allí, con nombre artístico Kino Haiti Drisen, verdaderamente se llama Achraf el Drisi.
es de Alucemas, es rifeño. Y ellos no han perdido la lengua bereber, la lengua amasí. Marruecos lleva ¿cuántos siglos de islamización, Kino? ¿Cuántos? Siglos, sí, el Islam vino de Arabia, pero los amasí, los bereberes que vivían... Desde el 700. Desde el año 700. Bueno, prácticamente, después de tantos siglos de islamización, hicimos un viaje por el Atlas el año pasado y todavía hemos encontrado pastores y masíjen que no hablan árabe. No hablan, es llamativo. Y el gobierno marroquí finalmente ha desistido, ha dicho, bueno, si se empeñan en seguir hablando, pues dejemos que entre en las escuelas y dejemos un reconocimiento. Y están en un momento hermoso. Bueno, resulta que la lengua guanche es amasí, claro, fosilizado. Lo que tenemos son las cosas que unos cronistas escribieron, pero quizá aquellos guanches llevaban allí 8 siglos o 10 siglos lejos del continente. ¿Qué hacemos? Trampa, siempre hacemos trampa. Le digo, Kino, a ver cómo en el bereber rifeño tú puedes cantar algo parecido a Aykan, Maraga, Aititu de Wahai, Maikan. Y entonces, y que diga lo mismo. ¿Y entonces cómo cantas tú? Canto muy diferente. Verán, cuando los canarios escuchan, no saben quién está cantando en guanche. Y cuando los rifeños escuchan, no saben quién está cantando en amasí. Porque no dejan de ser dos evoluciones distintas, pero de una misma lengua, ¿no? Así que esas son las cosas que nos entretienen. Espero que les entretengan a ustedes. Se ha roto y bebemos en el cantallo salobre de otra tierra, sin saber que 1000 años de ausencia y de silencio nos alejan de nosotros y lo nuestro. Sin saber que 1000 años de ausencia y de silencio nos alejan de nosotros y lo nuestro. Maikan Maraga, Aititu de Wahai, Maikan Maraga, Aititu de Wahai, Maikan Maraga, Aititu de Wahai, Maikan demasiado. Nega Ruizi Malay Aika Maraga Aititu da Wahai Maika Aika
Demasiado